Bueno, pois aquí temos a... o capítulo 4. Creo que é un capítulo polémico. É un capítulo un pouco tortuoso, polo que li moita xente o pasa con tupido velo. Eu a verdade é que xoguei moitas sesións neste capítulo. Moitísimas. Me informei bastante de como xestionalo. Este capítulo, que como vedes aí os animaliños, vai, pois, como indica o seu nome, on the road, no camiño, en canto se volve a Greenest, a idea é viaxar a El Turel. Creo que no meu grupo levaron a Leo sin atalí e no meu caso, cando chegaron, coñeceran a unha orca pequeniña que había ali, que tiña unha personalidade desbordante, e estaba buscando a unha amiga súa. Ou estaba con amigas, non sei. O caso é que por trasfondo dun personaxe que se desvivía por protexer nenos porque unha vez fallara por iso, houbera un carromato que se levara unha chea de nenos ou algo así, e a orca se metera dentro para ir a buscar a súa amiga e para salvala. Entón, este era outro gancho a maiores, porque esta nena estaba obsesionada coa bruxa do grupo, aínda que non o sabía, porque ela pensaba que as lendas que escoitara sobre esa bruxa eran unha bruxa orca, e obviamente non era, era unha humana, pero a bruxa fixolle gracia, lle colleu cariño igual, e ela sempre dicía coa súa boneca de orca que Bill ya protexería. Entón, se envalentonaba co tema, pois era outra razón máis ir a protexer a esta nena alá onde fora para salvala. O carromato non é original da historia, era por o trasfondo deste personaxe, pois había dos carromatos que se encargaban de roubar menores, non me acordo para que. Entón seguían a este carromato tamén, a través da nena tiñan outra motivación máis para seguir adiante. Logo tamén a idea é que vayan en El Durel a falar con Onzarfrum, que é un bonachón ao que lle gusta beber, pero é destes homes un osiño de corazón puro, en que rosma de cando en cando, pero é moi buiño. Forma parte da Orde do Guantelete, que non o dixen, pero leo sin forma parte dar pistas. Pero como iso é un segredo, non pasa nada que non o dixera, porque era un segredo. Entón, basicamente a viaxe ata El Turel, en principio non pasa con demasiados eventos, é unha viaxe relativamente tranquila, ninguén quere chamar a atención. Se pode engadir un evento, por suposto, nese transcurso, e logo ali pois xa falan con Onzar que lles suxire que vayan a Baldur's Gate. E dende ali é cando intentan seguir os carromatos do culto. Entón, eu aquí engadín bastantes cousas. Cando estiveron en Baldur's Gate sí que fixen como que houbera certo medo ás criaturas dracónidas, polo que a paladina acabou facéndose unha cover e cubriuse toda cun manto pero moi cutre, unhas barbas feitas así con non sei, con palla, co que topara por aí, e facía que era un bendigo, un velliño, e logo foi de feito en toda a viaxe no carromato, foi con esas... Aparte era unha draconida de 17 anos, decidiu disfrazarse de bello ancián, que era supostamente o avó da bruxa. Así que, bueno, estivo interesante. A idea é que vayan viaxando cos carromatos, non no meu caso creo que eran, non sei se 5 ou 8 carromatos que viaxaban todos xuntos en caravana, e a idea é pois que consigan unirse tamén, que os contraten como gardas ou que pois vayan tamén nun dos carromatos. O meu grupo iba a medias, algúns participaban nun carromato e outros pois un par delas foron contratadas como gardas. Aquí trae varios eventos que poden suceder a decisión de máster. Logo hai algún que sí que o poñen como obrigatorio. Hai unha lista enorme de NPCs, sobre todo homes,
que non teñen grandes rasgos, non teñen así como, non xeran moito interese. Bueno, hai, pois non sei, Green, Himna, pois bueno, polo menos non ten ese rollo de que é verde que chama un pouco a atención, pero a maioría non son interesantes. Os eventos que suxeren aquí, maltrato animal, pois non sei, ok, non son demasiado interesantes. Ademais, que quero dicir, maltrato animal, un evento que é un parágrafo. Non aportan, moitos destes non aportan nada. Hai algúns que os adaptei. O da cerva dourada, interesante. O sea, que si, ao final tamén depende do que che compre o grupo, pero ese me gustou como quedou, foi bastante intenso, entón eu usaba guías, vale? Por iso fago esta, para agradecer á comunidade. Entón, mirando en guías, mirei as suxerencias e demais, fixen como unha guía dos sucesos por días. Sei que a maior parte da xente vai poñer 2 ou 3 eventos e xa está. Eu puxen unha chea, porque sí que o lelos me daban ganas de que pasasen, pero bueno. O que estou lendo aquí, por exemplo, no Run at the Inn, polo que lera dos avisos, non sei se este ou outro, había un evento no que tiñan un problema nunha pousada, porque originalmente puxeran que eran asasinos, e iso é nivel 8 ou algo así. Entón, bueno, aquí xa está posto veteranos, non sei, había unha que estaba moi desproporcionada e creo que non a correxiran, pero non sei se era este. O caso, creo que é útil que comente máis que os eventos que veñen aquí, que a gusto de cada quen, podo comentar os eventos e os tempos e días no que eu puxen. Se alguén lle interesa moito, mo podedes comentar e o podo engadir na web. Non sei se o podo engadir na descripción de YouTube porque non sei se me entrará, pero podo intentalo. E se non iso me decides, engado na web outro post e poño aí o listado, porque se non o vai ver ninguén pois tampouco levo o traballo. Tampouco é moito, podedes pedilo, pero bueno. Entón, vou ler o que teño no Notion, que aquí xa empezaba a telo, e basicamente podo comentar, se non se me pecha todo isto, o que eu teño anotado deste capítulo. Eu lle teño moito cariño, sí que quixen facer moitos eventos porque quería que o grupo tamén entendese ou sentise o peñazo de outro día máis viaxando. E outro, que sentisen como esa carga que realmente estaba lonxe. Entón, dende Greenest, primeiro viaxaron a Verdusk. Aí hubo un pequeno evento de trama, pero como era coa Bárbara e o xogador da Bárbara tiña pouco interese nas tramas, pois quedou aí bastante desaproveitado. Aproveitando que estaba a cidade, deixei que foran a Verdusk que coñeceran un pouco a cidade, pero iso foi un paso breve que estiveron por aí. Se fago a páxina, vos podo poñer o mapa, ainda que está en algunha das guías. Vale, a viaxe, se recordades, non sei como enfocar isto, Greenest está por aquí abaixo, e a idea é que viaxen ata el Turel, que está aquí, pero obviamente non poden facer isto, teñen que cruzar todo por aquí. Entón, por iso pasaron por Verdusk, porque está de camiño, e logo tamén podedes facer parada en Escornubel. Unha vez que chegan ata el Turel, a idea xa é viaxar ata... bueno, cruzar Trollclaws, que está por aquí, para atallar. E logo de Trollclaws poden ir ata Dragon Spear. De Dragon Spear avanzan ata Daggerford. E xa dende Daggerford poden viaxar ata Waterdeep, que é un viaxiño así interesante. Non sei se me saltei algo, pero bueno, básicamente. Entón, como vedes, fixe unha longa viaxe. Non me saltei Baldur Gate, que o meu grupo foi ata ali.
Vale, entón, os tempos. Imos con iso. Eu teño anotado que dende Greenest ata Verdux son 8 días e 4 horas. Aí non puxen evento, así que probablemente simplemente narrei e chegaron a Verdux. Logo, hubo unha distancia de 4 días e 4 horas ata que hubo un evento no que salvaron, que hubo unha batalla con Frulan porque aí ian seguindo e salvaron o carromato con menores que ian seguindo neste punto. E logo chegaron ata Escornubel, despois destes 4 días e 4 horas. Aquí, pois foi cando tiveron a conversa con Onzar, o coñeceron, fixo moi boas migas coa Paladina, por se vos interesa, é o lugar de nacemento de Mari Almaren. Eu engadín isto xa que o topei, é unha barda arpista, ou era, máis ben. Aquí tamén se quedaba Nessin, e bueno, logo engadín aí algúns NPCs máis. Esta é a parte primeira, non? Chegar ata aquí non sei que chegar ata aquí e coñecer a Onzar e seguir avanzando. Unha vez que chegan aquí, no meu caso, ensinaron os ovos de dragóns, pero decidiron levalos. Viaxaron dende el Turel hacia Baldur's Gate, que foron 9 días e 3 horas. Bueno, as velocidades que vos digo son a pé. O que pasa é que o ir en carromato, ir parando os cabalos e demais, ao final tampouco gañan tanto, pero bueno, podedes reducir, obviamente. Pero quero dicir, se van en carromato non van correndo a galope. Entón, van facendo bastantes paradiñas e demais. Logo sí que houbo un evento pasados despois de Baldur's Gate, pasaron 8 días e 5 horas ata chegar a Trollclaws. Aí, como era como que pasaranse en pena ni gloria, tamén engadín un evento. Aquí coñeceron e lles colleron o cabalo e atoparon, creo que un bebé, non sei que toparon aí. Algo había. Engadín unha cova na que, bueno, a Dracónida atopou a súa irmá, pero non a recoñeceu porque a separaron cando estaba novo. Entón, realmente, pero ni siquiera fixeron boas migas nin nada, se cruzaron e non houve sospeita de nada, foi curioso. Enterouse nas últimas sesións. Entón quixen engadir ese evento porque a súa irmá roubaran o seu ovo e aquí houbera unha batalla que intentaron recuperar o ovo, pero finalmente o perderon por aquí e os trolls acabaron criándoa. E bueno, era un ovo de dragona, pero por unha maldición e cousas pasou a draconía. Entón aproveitei que pasaban por aquí para crear pois unha escena e un evento. Penso que Trollclaws é interesante, vale? As batallas contra os trolls teñen características diferentes porque se rexeneran e sempre dan máis mal rollo, son complicadas e curiosas á vez, entón pode ser interesante plantexar algunha por aquí. 5 días despois chegaron a Dragon Spear. Dragon Spear é un lugar que por trasfondo tamén dá bastante xogo. Se ledes información sobre Dragon Spear, hai cousas moi interesantes nesa zona. Eu xa comentarei porque teño os días postos a partir de Baldur's Gate. Non sei se me saltei. Baldur's Gate está 9 días despois del Turel e despois de Baldur's Gate 8 días a Trollclaws e logo 5 días a Dragon Spear e logo 10 días a Daggerford. En Dragon Spear hai como uns túneles, se non recordo mal, hai como que creo que hai portais e demais. Eu aquí neste momento entraron outro grupo co que empecé a dirixir 2 persoas que viñan dende Eberron, entón aproveitei o portal para que saltaran de mundo. Entón me veu moi ben e o trasfondo de Dragon Spear. E logo Daggerford, que tamén ten as súas tramas sobre, por exemplo, quen é a súa raíña, e rollo de que realmente é unha súcubo. A aventura non aproveita en sí, pero xa que pasan por aí, se poden visitar as cidades e facer algunha pequena referencia da historia ou das lendas
dos reinos esquecidos. E bueno, finalmente, despois de Daggerford, 4 días máis e chegarían a Waterdeep. E no meu caso, puxen unha chea de eventos. Así que temos por aquí, comezando dende Baldur's Gate, vale? O día 1 fixen o evento de Everything Has a Price, que, bueno, debeu ser así. Creo que non o usei finalmente, pero este era o que estaba plantexado na guía. E, bueno, basicamente hai un roubo. Creo que non o empreguei, pero, bueno, como o día 1 podería empregarse este. Logo, no día 3, a caravana pasa polos campos dos mortos, así que simplemente facer referencias a como é esta rúa, que foi pois un antigo campo de batalla, que hai dólmenes, pequenos túmulos, e que parece unha mala idea prender un lume aquí, porque parece que a luz atrae criaturas monstruosas. E se pode mencionar que cando pasan por aquí, pois a maior parte da xente das caravanas, que recordemos que non toda a xente das caravanas pertence ao culto, está nerviosa. No día 5, onde atopei, propoñen o de abuso animal, que non o fixen case seguro. Logo propoñen para o día 6 montañas de pesadelo, que creo que tampouco o fixen, e quizás apareceron as aias por aí, pero me parece que non. Logo suxiren para o día 8 o de varados no campo dos mortos. E logo nos días 9 e 10, aquí sí que narrei que nos días 9 e 10 empezaba a haber bastante choiva, porque me interesaba que logo no día 13 saíra o dos fungos. Eu aquí teño a lista que atopei. Foi o día 16 cando foi o de Trollclaws, pero hai moitas destas que eu non narrei así, eu as cambiei. O día 17, mira, sí que había unha cría ali, salvaron a unha Tifling que había que tiñan raptada aos trolls. E logo o día 20 a hospitalidade na carreteira sería a que se propón, e o día 23 Golden Stag, este grupo, cando estaba xogando ainda Faldelver, mercaron un cabalo que saíra sospetosamente barato. Entón, roleaba como que de vez en cando desobedecía porque estaba tolo. En realidade era que era un tifling o que maldixeran e o convertiran en cabalo. Ele estaba perdendo a súa memoria completamente. En este punto, no día 23, Golden Stag engadín que a súa parella lle pasara algo parecido, a ela a convertiran nunha cerva. E polas zonas nas que estaba había como unha gruta aquí que permitía inventar a maxia. Por lo tanto, fixen un pouco de princesa cisne e cando chegaron a esta zona e foron a cazar a cerva, cambiei a historia original, e cando a seguiron, a cerva foi avanzando hacia esta zona da cova, e cando chegou ali converteuse no seu corpo, creo que era elfa. O que pasa é que ela tamén estaba perdendo a memoria, aí recuperaba o seu corpo, pero non recordaba. Ela recordaba que había algo moi importante na súa vida, e choraba sen saber por que, lles pedía axuda, pero non recordaba o problema que tiña. Curiosamente, curiosamente non, moi épicamente, o bardo tiña un fillo, e foi a xogadora quen identificou que o que podía ser que esta muller botase de menos tanto, que era tan importante, pudese ser o seu bebé. E así era. Bueno, un drama aí. O caso é que levaron con eles. Non recordo como romperon o feitizo da maxia, pero lles deixei improvisar e se lles ocurriu algo. Entón ela pudo partir co seu corpo xa original. O cabalo tiña moita afinidade con ela, pero ninguén sabía por qué. Era o seu marido. Bueno, partiron de aí. Ela manifestou que quería atopar a súa filla. E logo xa no día 28 sí que foi cando foron ao Dragon Spear Castle, e aí metí tamén un parte de trasfondo
na taberna dunhas personaxes, e foi interesante. Creo que foi aquí, foi un pouco antes, cando foi o evento dos fungos, fixen que eses fungos despertasen recordos da zona para cada membro do grupo. Entón, a Dracónida foi cando tivo unhas visións dunha batalla, que eran as batallas na que estaban pelexando polo ovo da súa irmá, e o artífice recordou a unha rapaza que non entendía por qué, pero que era parte do grupo de Eberron, que cruzara unha trama de saltos temporais e espaciais. Entón recordaba iso, entón xoguei un pouco co dos fungos para que provocasen este efecto como de avivar moitos soños a través dos recordos. Coincidiu que tamén cruzaran os de Eberron nestas datas, e eles aparecían aquí en Dragon Spear. Era cando se xuntaban co grupo, estaban facendo unhas excavacións por esta zona, houve un derrumbamento, apareceron as destas criaturas que son como gusanos que comen terra, non recordo como se chaman agora, e aproveitei para xuntalos porque me coincidiron ben as datas. Logo propoñen que no día 32 se xogue a de No Run at Dame, eu non a xoguei. No 38 sí que propoñen a de Contrabando. Eu tiña a bruxa no grupo que a súa patrona era a raíña do aire e a escuridade, que é Fei. Entón, fixen que realmente ela fora sentindo días anteriores como que algo lle pedía axuda, a súa patrona tamén lle mandaba mensaxes de que actuase, de que tiña uns días para que fora demasiado tarde. E o caso que fora un pouco a pouco descubrindo que nun dos carromatos aquí plantexan artigos de xoiería e demais. No meu caso puxen que tiñan unha unicornio, se non me trabuco, e que esa era a criatura que tiña que salvar ela. Houbo un evento bastante interesante no que se prepararon para atacar. Foi mal para min porque puxe unha asesina que é bastante dura, pero fallou o seu ataque, como era unha contra tantas, ao final acabou escapando, un pouco fail. Entón salvaron a unicornio. A Dracónida perdera a memoria por un evento tamén que metei por aquí polo camiño, de que a Bárbara perdera o seu grupo inicial e pensaba que todos estaban mortos, pero había porque fora nesta zona tamén. Entón, cando tivo as visións, recoñeceu logo un camiño, foron por ali e toparon a un anano que era dese grupo. El perdera a memoria porque tocara un obxeto que provocaba isto. Eu tiña ali, e a Dracónida tocou no porque dixo, por que no? E bueno, despois cando neste evento salvaron ao unicornio, como a Dracónida recibira dano, o unicornio foi na sanar, e como ten tamén un restablecemento, recuperoulle a memoria. Todo casualidade, pero bueno, ela se puxo problema, ela o quitou, conseguiu quitar, entón recobrou toda a memoria neste punto. E foi moi bonito, e como a xogadora saía da partida, pois nada, marchouse coa unicornio, levouse tamén a orca e as súas amistades que xa salvaran cando fora o evento de Frulan. E penso que, ainda que o evento en sí de Contrabando non, para min polo menos, non é interesante, retransformando así, de salvar a unha criatura feia, un unicornio, quedou bastante épico e interesante. Entón, penso que se poden coller estas como ideas de guía e demais e ver cales poden encaixar na vosa campaña e dai as adaptades a gusto completamente. Pero vamos. Logo no día 43 é cando se atopan Payback co caso de Carlon Amofel. É curioso o de que se atopen unha cabeza no medio da estrada, iso sen dúbida. Non foi unha personaxe moi carismática para o grupo, penso que ao final non se acordaban case nada del. A mentira que propoñen aquí é un pouco cutre, pero bueno, non sei se a empreguei, a verdade, non o recordo. Logo para o día 45 aquí propoñen Vida Aventureira dos Mercaderes. Na 47, eu non sei se foi na de Vida Aventureira ou
ou en Recognized, no, esa é o evento obrigatorio, creo. Non sei que foi. Había nunha que propuñan usar doppelgangers. Como o meu grupo empezou con máis nivel, por eso ya se aumentaba a dificultade dos combates, non é que se chama a xente, que tamén pode ser. Eh, que non sei en que punto foi, pero creo que fora pouco despois de... Igual foi a de Roadside Hospitality. Sí, era esa. Na de Roadside Hospitality eu cambiei os doppelganger, quixen coller cambiaformas tamén, pero máis fortes. E relacionando co que pasara cos fungos, o que fixen foi cambiar doppelgangers por unha súcubo e un incubo e unha saga nocturna. Entón, a partir deste momento se uniron ao grupo, a saga nocturna estaba transformada nunha nena rica, así que era caprichosa, e logo o súcubo e o incubo eran gardaespaldas dela, que bueno, cando acababan de chegar os de Eberron recén chegados, pois a súcubo para matalos propúxolles pois ter relacións, o sea, ter sexo, o incubo todo o mundo rexeitou, pobre, pero a ela no. O pícaro decidiu que sí que aceptaba a proposta, para miña sorpresa. Entón a súcubo pois foi deitarse con ele, a idea era matalo. Que tocou os meus plans? Que o xogador quixo tirar os dados e saiulle un crítico. Eu tirei pola súcubo e saiulle un crítico. Entón a súcubo chegou á conclusión de que merecía a pena repetir e xa o mataría outro día. Non... Cosas pasaron, descubriron todo o que estaba sucedendo, que bueno, que a nena era realmente unha saga, estiveron na viaxe a piques de morrer, porque polos pesadelos non podían dormir, aumentaba o cansancio, houbo membros do outro grupo que morreran. Realmente esta saga viña tamén co grupo de Eberron, quería matalos tamén, pero non podía matar a que viñera de Eberron porque era unha Calastar e os Calastar non durmen, non teñen soños, entón non podía acceder a ela a través dos soños, e ia atacando un pouco así, meténdolles o medo, pero a idea era matalos. Bueno, conseguiron descubrir o que estaba pasando e aquí foi cando aparece unha das tramas máis inagarradas da campaña, que cando estaban atacando a súcubo e xa estaban gañando, derrotaron a saga, derrotaron o incubo, eso me quedaba a ela, e claro, se chegaba o seu turno ela podía usar a eternidade e pirarse e sobrevivir, pero yo tocaba xusto o pícaro. Entón aí foi cando dixen a única oportunidade de sobrevivir é xogar co que pasou. Entón ela dixolle algo como: vas a matar a nai do teu fillo? Entón o pícaro quedouse bloqueado, e ainda que o grupo lle dicía que non fixese caso, del non atacou e ela conseguiu escapar. Vendo as reaccións do xogador, ao final estivo embarazada e pasaron cousas. Entón, nunca se sabe co que pode pasar. Entón, ese evento cambiei doppelgangers por súcubos. Agardo que non vos moleste, que vos está contando a miña vida. Logo, no día 47 propónse Spider-Goods, que pode estar interesante según como vexades o ánimo do grupo, porque sí que son moitos eventos seguidos, pero bueno, unhas arañas coas telas de araña que sempre poden dar problemas e demais, sempre son interesantes. No día 49 está proposto de Recognized, que bueno, tamén pode ser interesante. Esta non sei se é o evento de Yanma. De feito aquí a bruxa non acabou tendo unha relación de parella con ninguén, pero sí que había un que estaba cortexando e se aproveitaba un pouco del para sacarlle un pouco de información. Estivo interesante. Logo, para o día 51 se propón Gillian's Hill. Este é un evento que atopei que o propuxo alguén. Creo que non o cheguei a usar, pero se buscades información se propón un evento nesta zona, ou polo menos hai información en internet, así que debe haber algún trasfondo que eu descartei, pero podedes botarlle un ollo a ver se vos interesa. E logo na 52 sí que aproveitei para que entraran en Daggerford, e aí sí que bueno, deulles un pouco de información sobre o Duque Maldwin,
Lady Esteval, que creo que se non me trabuco, Esteval é desta zona. Tamén aquí había certa información sobre a maxia vermella, se non me trabuco, entón pode haber referencias a Azvara e a Llama. Bueno, Llama pode facerse relevante por aquí, a maga vermella e Azvara. E logo no día 53 está Unwanted Attention, que esta sí é a de Yanma. Vale, Yanma eu fixen que se subira en Daggerford, por iso estaba aí mencionada. Ela chega a chegar en Cher, xa en canto chega propón o de o de colaborar co grupo para cometer os seus crimes. No meu caso, como engadín a un personaxe que era Saced en referencia a Nacidos de la Bruma, pois aínda non aparecerá na aventura, pero engadín que nos cofres que levaban no carromato houbera un libro que facía referencia a metais e demais que sería de Saced. De feito, se chamaba Saced na partida. E xunto con Yanma conseguiron, fixeron un circo para entreter a todo o grupo de acompañantes, liouse bastante. Pero sí, neste día 53 pode empregarse esta. Creo que se quedará todo o mundo dormido. Non me acordo por qué. Logo na 56 quen é a tua amizade, que na que cuestionan quen fixo o roubo e demais. Esta pode ser interesante. E Azvara, vale, estaba ali porque Azvara tamén se subía no carromato en Daggerford. E aquí se pode xogar un pouco con que se descubra ou non que Azvara é unha maga vermella ou non. Ainda así non teñen por que interpretar que é unha inimiga. Quero dicir, é normal que unha muller de Tai intente pasar desapercibida, pois porque hai moita discriminación en contra da xente de Tai polo tema da maxia vermella. E logo no día 58, pois como proposta está o de asasinato que cousas que pasan en resposta por todo o que acontecera. Non recordo se o xoguei, pero probablemente sí, porque está encadeado co anterior. Aquí creo que deixaron sobrevivir ao que a bruxa tiña así como ele intentaba que houbera relación de amor, ainda que non houbo. Xa no día 60 pois chegan a Waterdeep. Este sería o final do capítulo 4. Hai moitos eventos que se poden facer, se pode aproveitar moito para traballar os trasfondos, para meter xa pezas que logo poidan encaixar, ou incluso se poden deixar abertas e se encaixarán logo. E o rollo é que nada, cando cheguen a Waterdeep, aproveitar para mosarlles un pouco a cidade, que poidan descansar e coñecer xente. Xa non enredo máis e agardo que fora unha agradable viaxe e que tanto se colledes poucos eventos como se torturades o grupo como a min con tantas sesións, o caso é que o pasedes ben, quero dicir que os eventos vos gusten, que os disfrutedes e que vaya todo bonito. Eu tamén tivera un destes, creo que fora nesta ou noutro momento no que viaxaban, un evento que fora moi chulo, no que as criaturas empregaban escuridade e non vían nada ao combatir, e se metían debaixo dos carromatos, e houbera bastante tensión. Entón, aínda que sí que é así como un pouco recheo para a maioría esta parte, que o é, se pode aproveitar para meter e sacar cousas das tramas. E pode ser bastante interesante. Así que, igual, se pode aproveitar. A ver que se vos ocorre, se non, non sei, podedes escribir por aí e a ver se pode axudar. O que pasa é que sí que é complicado porque como máster tes moitísima información e cando preguntas tes que simplificar tanto que as suxerencias ás veces se quedan curtas, pero podedes probar. Penso que é un episodio que eu teño moi bons recordos del e o que se lle pode sacar moito xugo. Así que nada, que o pasedes ben nesta parte, sexa breve ou longa, e que teñades sorte nos dados.